O Centro de Día de Ribeira de Piquín é unha das dotacións públicas que visitou o presidente da Deputación neste municipio do norte da provincia, en as que a institución investiu máis de €500.000. No caso do Centro de Día, que neste momento está pechado por mor das restriccións sanitarias, dotouse con diversos electrodomésticos, os que se destinaron €8.000 do Plan Único, cantidade que se suma aos máis de 330.000 que xa leva investidos a Deputación neste servizo público. José Tomé, que estivo acompañado polo alcalde Roberto Fernández, tamén acudiu á nave onde o Concello alberga a maquinaria de titularidade municipal. Entre ela, 2 tractores que se empregan nas tarefas de limpeza de vías e accesos e no mantemento de zonas verdes e espazos públicos e que foron mercados grazas a un convenio de colaboración para o que a institución provincial achegou €130.000. Por último, o presidente coñeceu o funcionamento dos cadros eléctricos novos con protección para sobretensións e comprobou o aforro que está a supoñer o proceso de dotación de luminarias LED. Grazas ao Plan Único das últimas 4 anualidades, o Concello xa renovou o 80% dos puntos de luz do municipio, o que, ademais dun aforro económico, reduce a contaminación lumínica.